Ola a todas e a todos, neste segundo vídeo o que imos facer é repasamos o que vimos na segunda sesión de formación sobre o libro de cualificacións. Na sesión anterior estuvemos traballando con as categorías e cos elementos de cualificación e dentro das categorías para calcular as notas vimos dous métodos de agregación. A media, onde simplemente sumábamos todas as notas e dividíamos entre o número de notas, e a media ponderada, onde había unhas ponderacións, sendo estes os casos máis típicos. Entón, neste día de hoxe o que vamos ver é dous métodos máis. Por unha parte, imos estudar como se fai cando podemos traballar con máximos e mínimos, é dicir, collendo a máxima nota ou a mínima nota da categoría. Isto nos pode servir, entre outras múltiples cousas, para, por exemplo, as recuperacións. Podemos engadir unha recuperación a das categorías e que collera máximo entre a nota, digamos, de avaliación continua e a nota da recuperación. Outra forma que vamos ver é a suma, a método para agregar cualificacións mediante a suma. Este é un método un pouco particular porque ten unha serie de ventaxas como xa veremos. Entón, o primeiro que imos facer, estando desde o noso curso de proba, é irmos ao curso que hai creado do PFPP e descargar aquí na segunda sección de libro de cualificacións un ficheiro que pon copia de seguridade curso proba segunda sesión. Unha vez que descarguemos este ficheiro, imos volver ao curso de proba e imos restaurar esta copia de seguridade, de forma que todo o mundo parte desde o mismo punto. Entón, para facer iso, primemos en restaurar na rodiña de arriba á dereita, seleccionamos o ficheiro que acabamos de descargar, damos a enviar e empezamos a restauración. Primeiro aceptamos todos a información. Aquí en restaurar neste curso damos a eliminar o contido do curso e restaurar, daríamos a continuar e incluiríamos a información e finalmente daríamos a seguinte e executar restauración. Entón, agora, se todo saiu ben, deberíamos ter a un usuario co meu nome matriculado e co informe do usuario deberíamos ter todo dividido en primeira, segunda e terceira avaliación e tamén en cada unha das avaliacións unha categoría de exames, traballos e traballo na clase, coas súas correspondentes ponderacións. Ao final de todo tamén hai unha categoría de nome non avaliable que reúne unha serie de elementos cos que vamos a traballar nesta sesión, que é un examen de recuperación que vamos a engadir e un traballo opcional para a segunda avaliación. O traballo opcional para a terceira avaliación farémoslo na seguinte formación mediante outro método. Entón, o primeiro que imos facer vai ser conseguir que esta nota do examen de recuperación, que neste caso é un 6, pois calcule correctamente a nota da primeira avaliación. Neste exemplo que estamos probando, a nota, digamos, da avaliación sería o máximo entre a avaliación continua, que se calcula mediante exames, traballos e traballo na clase, e a nota dese examen de recuperación. De forma que o que nos queremos é que aquí en avaliación 1, no total, non figura este 3 con 32, senón que figure o 6 que o alumno, neste caso eu, sacou nese examen de recuperación. Entón, para iso, como queremos utilizar a función máximo, unha das opcións que teríamos sería, primeiro, crear unha nova categoría. Para iso, temos que ir sempre a axustes do libro de cualificacións para modificar este tipo de cousas e crearíamos unha nova categoría. E vou chamar esta categoría avaliación 1, seleccionando como método de agregación a cualificación máis alta. Marco como máximo de categoría un 10 e ademais marco como cualificación para aprobar un 5. Por último, non excluir as cualificacións baleiras.
Ainda que neste caso, como se colle o máximo, pois sería igual seleccionar unha cousa ou outra. Guardaríamos os cambios. E agora imos mover este elemento de variación 1. Recordamos que se move facendo clic nas flechas que hai ao lado da carpeta ao principio de todo. Vemos entón que agora temos un elemento que é variación 1, un que tamén ten o nome de variación 1, que realmente sería ese cálculo desa variación continua. Entón, o que imos facer é, primeiramente, modificar o nome desta que pon a variación 1. E vamos a chamar a variación continua, por exemplo. Continua a variación, que a súa forma que ten de calcularse. E imos a meter agora esta variación continua a través de mover, recordamos que a flechiña, dentro da variación 1. Meteríamos aí, dentro da variación 1, e agora xa vemos que a variación continua da variación 1 está dentro da variación 1. Agora o que nos queda meter é ese examen de recuperación. Volvemos a facer clic na flechiña e meteríamos dentro da variación 1. Para que quede un poquinho mellor, vou meter xusto debaixo da nota da variación continua. Agora, se lle dou a guardar os cambios e vou ao informe do usuario, vexo que xa me aparece a nova categoría variación continua e me aparece aquí abaixo o examen de recuperación. Se vos fijades, agora calculas o máximo entre este 6 no examen de recuperación e a nota de variación continua, que era un 3,32, e xa figura correctamente na nota da variación. Isto podríamos, en vez de engadir aquí un examen de recuperación, podríamos engadir outra categoría que fose recuperación. Se, por exemplo, incluir a recuperación que lle facemos na seguinte evaluación e a recuperación que temos que facer de repesca a final de curso, ou pode nos servir para que algún alumno pode facer diversos intentos en traballos ou calquer cousa que, bueno, a mí neste caso non se me ocurre, pero que podan ser útiles. A segunda forma que vamos a traballar agora, como vos dixen, sería a suma. E a suma é un pouco particular, de feito, no caso da traducción en inglés, chamanlle natural, ou método, digamos, natural, porque ten unha serie de vantaxes e unha serie de particularidades, como veremos. Entón, volvemos aos axustes do libro de cualificacións e vamos a traballar ca avaliación 2 e vamos a modificarlle o tipo de agregación, é dicir, como se calcula a nota, para que en vez de utilizar a media ponderada que estamos utilizando hasta agora, pois utiliza a suma de cualificacións. Bueno, antes de nada, porque é interesante facer esa comparación, vamos a ver a nota que teño na segunda avaliación. Entón, vemos que na segunda avaliación me figura que teño un 5,83. E xa de paso podemos ver que aquí, ademais da nota do 5,83, aparece o intervalo, que isto é importante, e máis a porcentaxe desa nota, que neste caso, como é sobre 10, é fácil de ver que é 5,83. Entón, se agora modificamos a avaliación 2 e poñemos como que o método de calcular é a suma, vemos primeiramente que aquí xa non nos deixa modificar a puntuación máxima. E ten sentido, xa que a puntuación máxima dunha suma calculase sumando as puntuacións máximas de cada un dos elementos que a compoñen. Non ten sentido marcar unha puntuación máxima. Entón, vamos guardar os cambios. Ora vemos que aquí na variación 2 apareceron aquí, bueno, primeiro que nos apareceu esta mensaxe, a súa ponderación foi axustada para totalizar 10. Aquí que nos apareceron unha serie de valores que se parecen ás ponderacións que poñíamos coa media ponderada e fijamos que teñen exactamente as mesmas ponderacións. E é que, por defecto, este tipo de suma tamén permite unha ponderación se non tocamos nada, a ponderación que usa é en función da nota máxima de cada categoría. É dicir, como aquí as tres categorías teñen como nota máxima un 10,
esa vai ser a ponderación que toma. Entón, poñen para os tres a mesma ponderación collendo que os tres sumen 100. Entón, na nosa nota vemos que a nota da segunda evaluación pasa de ser ese 5,83 que tiñamos a un 18,67. Por qué? Porque o que fixo directamente é sumar as tres notas sen ter en conta ningún tipo de ponderación. Vemos que agora o intervalo de 0 a 30 e vemos que esa porcentaxe agora pasou, en vez de ser o 58,3, era un 62,22. Vamos, algo bastante lonxe do que pretendemos. Entón, se agora modificamos estas ponderacións que aquí aparecen e lle poñemos as que tiñamos antes, é dicir, 80, 10 e 10, e guardamos os cambios, vemos como aquí, se recargamos a páxina, agora esa porcentaxe que nos aparece aí sí que está correctamente ben calculada. Sin embargo, a nota sigue a ser expresada en función de 30. É dicir, dícenos que a nosa nota é de 7,50 sobre 30, o cal, en xeral, suele ser bastante incómodo para os nosos alumnos. Entón, se nós queremos utilizar este método e que a nota siga a ser sobre 10, o que imos ter que facer é modificar os máximos de cada categoría. É dicir, se a miña categoría de exames, e vamos outra vez a configuración, ten un peso do 80%, o que vou facer é que o máximo desta categoría sexa 8. Sempre cando que quera que todo sume 10, claro. Se é o 10%, teño que facer que isto máximo sexa 1. E se o traballo na clase, teño que facer, é un 10%, de novo teño que facer que isto sexa 1. Entón, eso é o que vamos facer agora. Entón, agora conseguimos, editamos os axustes, total a categoría e marcamos que os exames ten que ver máximo un 8. E tamén modificamos a categoría para probar. Se o 8 era o 10, entón 4 vai ser o 5. Damos a guardar. Facemos o mesmo cos traballos. Neste caso sería un 1. E a cualificación para aprobar 0,5. E por último vamos ao traballo na clase onde o máximo da categoría tamén é un 1. E a cualificación por aprobar 0,5 de novo. Guardamos. Ora vemos que na configuración xa nos pon que o máximo é 10, xa vemos que o que fixo foi sumar 8, 1 e 1, e se vamos á nota calculada, vemos que agora xa figura ese 5,83 que figuraba antes, o intervalo vai figurar de 0 a 10 como queríamos, e a porcentaxe tamén figura correctamente. Sin embargo, a diferencia da media ponderada, agora as notas de cada categoría funcionan digamos, de 0 a 8, de 0 a 1 e de 0 a 1. Entón, así, se non utilizásemos nada máis, este método non tería demasiado sentido, porque non nos aporta nada con respecto á media ponderada. Entonces, por que ten sentido se queremos utilizar este método? Porque este método permítenos engadir tarefas ou traballos opcionais, de forma que non realizalos non penalicen a nota, pero que realizados suma a nota e que esta nota nunca supere o máximo, é dicir, 10. Que dicir? Que se teño un alumno que teña un 9,5 e me saco un nese traballo opcional, na miña aula virtual nunca me vai parecer un 11, sempre me vai parecer o máximo un 10. E iso consíguese cunha opción que temos na configuración dos elementos, que bueno, aquí neste caso non nos deixa aceptar, pero se nos movemos ese traballo opcional ao final da avaliación 2, como queríamos, debería estar aquí,
Vemos que agora de novo, como engadimos un novo elemento, volvemos a recalcular esas ponderacións, e como xa lle tínhamos marcados que era 80, 10 e 10, aquí por descarte nos puxe un 0. Entón, se nos vimos a editar as cualificacións, xa lle poñemos que isto, como que queremos que vai a ser a puntuación máxima a un punto, xa lle marcamos. Tamén lle marcamos cualificación para aprobar 0,5. E agora, marcamos esta opción especial que aquí aparece como puntos adicionais, e a marcamos, e lle damos a guardar os cambios. Aquí podemos ver como xa na avaliación 2, no final, aparece que isto conta un punto, digamos que o valor é isto de un punto, pero a nos aparece este símbolo máis. Este símbolo máis o que indica é que aí se vai ter en conta para calcular a nota, pero non vai sumar ao máximo, é dicir, non nos vai aparecer aquí un 11. Se nos quitásemos esa opción e puxésemos aquí puntos adicionais, sin os puntos adicionais, vemos e puxésemos a mesma ponderación que tiñamos nos outros elementos, veríamos como xa o recalcularía, e vemos como aquí o máximo é 11. Pero se no lugar deso o marcamos como puntos adicionais, vemos como aquí marca xa como máximo 10. Entón, temos que poñerlle aquí a ponderación a 10 para que o teña en conta na mesma cantidade cos traballos na clase, e daríamos de agardar. Entón, agora vemos, se refrescamos a pantalla, vemos que neste caso este traballo non está cualificado e conta un 5,83. Vamos a probar agora que pasa se queremos avaliar este traballo, como funciona isto. Entón, para darlle nota a un elemento de cualificación, sabemos que temos que ir a vista individual e seleccionar ou ben o elemento de cualificación, neste caso sería o traballo opcional A2, e darlle unha nota, por exemplo, un 0,7, e damos a agardar. Neste caso, se vamos outra vez ás cualificacións, a informe do usuario, xa vemos como ese 0,7 se sumou a nota, e a que damos máis nota. Que pasaría se xa co resto de notas xa alcanzásemos o máximo? Pois podemos facer a proba. Imos modificar tanto a nota dos exámenes como os traballos, como o traballo en clase, para que xa nos dé un 9 pico ou un 10. Entón, de novo, podemos ir á vista individual. En este caso, podo seleccionar un usuario, por exemplo, o meu usuario, e modificar esas notas. Se nos fijamos nos elementos de cualificación, deixanos modificar esas notas e poñerlle comentarios sin ningún tipo de problemas. Pero, cando queremos modificar a nota dunha categoría ou a nota doutra actividade, exíxenos que anulemos esa cualificación. Eso quere dicir que o que estamos facendo é, digamos, sobreescribir esa nota. Entón, nós non queremos subescribir esta, queremos traballar ca segunda avaliación. Entón, sería modificar que este total de exámenes fose, por exemplo, 10, para traballar con eso. Co total de traballos tamén o modificamos e que sexa un 1, e que o traballo na clase sexa, bueno, 0,7 está ben para o que queremos. E ese traballo opcional tamén sexa 0,7. De forma que se sumaran todo, pois chegaría a 10,4. Algo fixen mal. Traballo opcional, isto está ben. Sí. Vale. Entón, agora seguimos a nota da segunda avaliación. Vemos como, bueno, aquí non me tuvo en conta a modificación que fixe na nota do exame. Claro, porque lle puxo un 10 e o máximo era un 8.
Entón vamos corrixir eso. Entón, no total de exámenes de evaluación 2, o máximo era 8 e antes estaba lle poñendo un 10, o cal é superior ao máximo. Entón, agora, se lle dou a agardar e vou a informe do usuario, aquí vemos como xa nos pon de máximo un 10 e non pon máis desa nota. Entón, esta é unha forma que podemos utilizar para este tipo de traballos. Este elemento, onde marcamos este puntos adicionais, non ten por que ser un elemento de cualificación. Podríamos crear aquí unha categoría e marcalo con esa característica, o cal nos sirve, bueno, pois para traballos opcionais ou o que sexa. E iso é todo por hoxe. No seguinte día veremos como facer para engadir notas ao cálculo de cualificacións e máis viremos algunhas consideracións que hai que ter con a aula virtual de Disgal, que cambia un poquino, non demasiado. Moitas gracias.